O xurado da 21ª edición das bolsas Juan Lampón non tivo doado seleccionar os 6 estudantes premiados de entre as 25 solicitudes presentadas. 3 horas e media de deliberación foron necesarias para escoller os merecedores destas distincións, que buscan recoñecer non só os méritos deportivos, senón tamén os logros académicos e formativos. Facer a entrega das bolsas Juan Lampón ao mérito deportivo dos diferentes centros educativos da zona do Barbanza. Este ano foi moi difícil porque o nivel é increíble. Estuvimos 3 horas e media, estamos moi orgullosos dos rapaces da comarca e foi un placer traballar tanto tempo para poder dirimir. E nada, seguir animando a xente que se presente, que siga facendo deporte, que traballe, se ten un expediente académico medio e unha trayectoria deportiva ou cultural interesante, nos encantados. O acto contou coa presenza da xogadora de baloncesto Blanca Millán, madriña desta edición, quen compartiu cos mozos a importancia do esforzo e a constancia para lograr as súas metas deportivas. Tras entregar as 6 becas, o xurado animou o resto de candidatos a seguir esforzándose para mellorar aínda máis os seus currículos e seguir concorrendo á convocatoria destas bolsas en futuras edicións.